Como lles contábamos, na noite de onte, na tarde de noite de onte, tiña lugar a Comisión de Urbanismo primeira na que os grupos da oposición podían, de alguma maneira, ter ese contacto directo co equipo redactor e tamén cos planos, cos documentos. Centrábase, eso sí, como vemos de ver a Concelleira de Urbanismo no que era o casco urbano e nas grandes pinceladas, pero queremos coñecer máis a fondo o que acontecía. Por suposto tamén queremos saber cales son as primeiras valoracións, as primeiras opinións dende a oposición, en este caso dende Cidadáns de Galicia, un home que queríamos escoller tamén precisamente non en vano, porque ademais de ser o voceiro de Cidadáns de Galicia foi o responsable do Plan Xeral durante moitos anos e polo tanto ten moito que decir, entre outras cousas seguro que algo sabe. Señor Reboredo, moi boas noites. Boas noites. Pois moitas gracias por vir. Como decía, vostede isto algo debe saber porque durante bastantes anos, ahora mismo non nos cuantifico, pero 4 ou 5 anos gestionou vostede precisamente o Plan Xeral. Concretamente desde xullo de 2003 hasta marzo de 2007. 4 anos. 4 anos escasos. Bueno, pois contenos os pormenores da comisión. Onte tivo lugar como ben vostede di, esa comisión, esa primeira comisión informativa de urbanismo para definir ou mostrar a conformidade ou non conformidade a un modelo de plan que presentou un novo equipo redactor e, bueno, sirveu de moito e ao mesmo tempo de pouco, non? Sirveu de moito porque nós, desde logo, de Cidadáns de Galicia demos conta de que estamos ante unha estrategia premeditada do grupo de goberno, neste caso do BNG e do Partido Socialista, pero supoño que máis do Partido Socialista porque o ten a responsabilidade nesta área, de tratar de ir metendo picas en fandes ou de ir deixando pedriñas no camiño para que a oposición se confunda, non? Na primeira reunión que tivemos de Plan Xeral co equipo redactor, que se nos plantexou por parte do equipo de goberno, que por menos eso foi o que interpretou Cidadáns de Galicia, que o que se presentaba era un documento, era un modelo de plan, era unha filosofía de cidade que o equipo redactor, que a súa experiencia e conocendo xa un pouco, analizando ou estudiando a problemática da estrada, pois presentaba a todos os grupos políticos, dando a entender que ningún grupo político tivera unha participación ou un coñecemento extenso do que o equipo redactor estaba a preparar, non? E nós tamén dicimos que eso non parece lógico. O lógico é que quen tenga a responsabilidade de gobernar e de aprobar un plan xeral é un grupo de goberno que ten maioría absoluta, por tanto, sí debería ter coñecemento, pero se nos presentou desa forma, non? Tratando de buscar un consenso, un achegamento, unha participación, unha colaboración por parte dos grupos da oposición. Onte, cando chegou o turno de presentar as propostas por parte de Cidadáns de Galicia, pois lo dixemos, señora Presidenta, somos o grupo minoritario da corporación, presenten vostedes as súas propostas tanto BNG como a Partido Socialista a este documento e nos faremos as aportacións, non? E entón se nos dixo, bueno, que o que aportaba o grupo de goberno estaba sobre o papel. Ser ese documento. Entonces, claro, aí nos quedamos un pouco confundidos, no sentido de que, vamos a ver, a que estamos tratando de buscar un consenso, tratando de artellar ou de buscar puntos de encontro en 4 ou 5 aspectos moi concretos de ámbito común para de filosofía de plan, ou non estamos. Bueno, entón, evidentemente, antes da tesitura, Cidega tomou a decisión de fazer as propostas concretas que se iban a fazer de todas formas e foron plantexar o que xa todos os veciños saben, porque nós tampouco non tivemos ningún problema cando foi na campaña electoral de presentar que eran a nosa proposta de plan xeral. Bueno, e a partir disso, pois, fixamos foi poñer sobre a mesa esos aspectos que para nós consideramos innegociables para ir a un consenso para a aprobación xeral dun plan urbano. En política a inocencia non sei se se presupón, pero en todo caso neste momento vostede estáme sorprendendo. Non, eu sei hasta onde pode chegar cada parte, cada súas responsabilidades, pero quero ser inocente. Eu quero creer as persoas e eu quero que igual que eu con a mesma sinceridade que o noso grupo plantexa o grupo de goberno de que estamos dispostos a traballar en positivo, a aportar en aquilo que poida ser bo para a estrada, seguimos nesa línea e, por tanto,
Nós esperamos esa corresponsabilidade. Por lo menos creamos as condicións para que isto se poida producir. Evidentemente, sabemos cales son os camiños e cales son os pasos que vai dar o Partido Socialista e o BNG. Non somos tontos, pero evidentemente damos a oportunidade, queremos interpretar o que eles queren que a xente e os veciños da Estrada interpreten. E os veciños da Estrada empezan a interpretar que detrás das estrategias do Partido Socialista e do BNG hai engano sobre engano, continuo e permanente, en todos os temas. E nós temos que, a través das nosas actitudes e das nosas propostas, desde o respeto á corporación municipal, pois plantexar e despertar os veciños esa curiosidade para coñecer a profundidade dos pensamentos de cada un. Bueno, en todo caso, vostedes o que facían era poñerlles encima da mesa o que era esa filosofía de casco urbano, ¿no? Porque era un pouco cerrado o que era o casco urbano. Cal é esa filosofía? Adiántenos un pouquiño. Sí, bueno, sin profundizar, porque sí, tampouco nunha comisión non se pode plantexar todo, non? Pero nós traballamos sobre o documento e nos plantexamos 4 ou 5 aspectos que consideramos que son innegociables para o futuro da Estrada. O primeiro pasa por a decisión clara e concisa de ir a ampliación ao 100% dos xardíns. E esa situación está contemplada? Esa situación non está contemplada. Non está contemplada. Eso, por tanto, é o primeiro que xa nos preocupa, decir, porque a presidenta, señor presidenta, o sea, entón vostede reafirma ou avala esa delimitación para esa área que permite a edificabilidade en toda a parcela, cerrando os accesos a esa futura ampliación. E entonces, se me di que sí, digo, pues mire, nós evidentemente plantexamos isto. E plantexámoslo non por un capricho, porque foi un dos elementos que o grupo da oposición e o goberno anterior chegou a acordos. E deben recordar os veciños que para chegar a ese acordo houve unha fractura dentro do grupo de goberno, porque había corrientes distintas. Que pagou tamén vostede? Que paguei e pagar o outro. Bueno, pero vostede me refiero porque costou, de alguma maneira. Estaba aí, tenía responsabilidade. E asumina. Entón, nese momento, o grupo de oposición decían que indispensable para avanzar e traballar conjuntamente con a xeral a ampliación dos xardíns. E todos éramos conscientes de que iba a ser un desembolso económico para as arcas municipais importante. E ainda así todos tomamos esa decisión. E recorde vostede que decía o grupo de oposición, tanto o BNG como o PSOE, decían que o Concello de Estrada estaba nunha situación económica de bancarrota total e absoluta. Dicían eles. Cando os 6 meses de señor Dono ser alcalde fai un informe, unha memoria de alcaldía no tema dos orzamentos de 2008 e atrévese a reconocer que o Concello de Estrada goza de unha saúde económica. Bueno, entonces, se antes fomos capaces de chegar a acordos para a ampliación dos xardíns, estando, según decían eles, nunha situación de bancarrota, se agora estamos na situación que non se sabíamos que estábamos, que era ben, aceptable, non hai ningún límite para non acometer esa posible ampliación, non? Nós tampouco somos sospeitosos de dicir unha cousa agora e dicir outra. Nós falamos de ampliación dos xardíns en máximos. Estamos dispostos a incluso a estudiar outras posibilidades, pero nós presentamos na campaña electoral cal sería esa segunda posibilidad, que sería a edificación mínima dunha franxa que fixese rentable ou económicamente viable a operación se non fose posible, pero que permitise que os cidadanos da Estrada gozasen de un 80% da superficie neste momento son os xardíns e sin ningún tipo de pechadura ou de cerre solamente a unha rúa. E nós tamén dicimos, e tamén presentamos en campaña, que para nós queremos que é fundamental a preservar a esquina do campo de Funda Bayuca. É dicir, estamos nunhas circunstancias, aí detrás hai en torno a unha hectárea ou quizá algo máis, e co terreno que se pode conseguir diante, evidentemente respetando os dereitos que teñen os propietarios dos terrenos. Partindo sempre deso. Efectivamente. Pois creo que é unha actuación de futuro, porque a Estrada carece de unha gran superficie, dunha gran plaza pública que pode ser moderna, que pode albergar un espacio público de ceba verde, que pode ser unha plaza para un espectáculo determinado, para unha feira determinada. É dicir, queremos que a Estrada non tenga esa actividade. Entón, nós poñemos sobre a mesa esa actuación. Poñemos tamén sobre a mesa que, igual que se preveía e se prevé unha circunvalación que saindo desde María Martínez de las 6:40 hasta a rotonda de Ouzande, que eles chaman Ruta Verde, que non deixa de ser unha circunvalación para desviar ese tráfico por esa zona,
Creemos tamén é fundamental recoller o que recolleu o plan anterior, que era de las colonias tamén unha circunvalación, un extrarradio para comunicar con 25 de xullo Rúa Leicures, ¿no? Tamén propuxemos que ten que quedar recollido no documento, na grafía do documento, a urbanización da rúa que vai desde o Instituto ata 640, a altura das curvas de María Martínez, porque esa é a entrada natural máis rápida e que menos conflito de tráfico trae para a entrada a Cadena Galega de Seguridade, a zona deportiva, aos institutos, aos centros feriais. É dicir, creemos que ten que aparecer recollido, ¿no? E logo despois xa tamén é algo que non comprendemos e tamén non manifestamos, como no novo modelo de plan se lle privan de dereitos que os veciños da estrada ou que certas rúas tiñan consolidados nas normas do 78 como suelo urbano consolidado, que pasan agora a integrarse dentro dun suelo urbanizable, e sin embargo, pois outros suelos que eran aptos para urbanizar nas normas do 78 agora pasan a ser suelos urbanos consolidados. Nós eso creemos que é discriminatorio e o equipo redactor argumentou unhas razóns que nós evidentemente non compartimos, pero en todo caso nós non estamos a decir que queremos que aquel suelo sea urbano ou non sea urbano, non, queremos que se apliquen os mesmos criterios para todos e que todos teñan as mesmas garantías. E logo, por último, reconocer que entendemos que non se están, a pesar de que o señor alcalde está dicindo constantemente que é prioritario redefinir ou corregir o informe que a Consellería emitiu cando foi a aprobación definitiva, non se aprobou definitivamente, e é que decían os distintos informes que non se podía clasificar máis suelo urbano consolidado do que figuraba nas normas do 78, e iso non se está a respetar. Entón entendemos que iso é un problema, ou pode ser un problema de cara a futura aprobación rápida do documento. A iso lleva, en que, bueno, tenemos tempo porque isto vai para longo, pero tenemos tempo de seguir falando, pero xa, evidentemente o tempo tamén apreta agora, pero bueno, vostede mantuvo un pulso personal, ademais, personal público con a EDRU, neste caso polo tema dos solos consolidados, etc. Como queda esa parte? Vamos, eu non mantuve ningún pulso con ninguén, é dicir, cada un ten responsabilidades, ten que tomar decisións, e as decisións que se tomaron foron sempre, non foi unha decisión personal miña, porque non tiña coñecemento de urbanismo como para poder dirixir a clasificación dos suelos hacia ese ámbito. Había un equipo redactor que eran os técnicos, estaban os técnicos municipales e estaban os informes reiterados da Consellería de Urbanismo. Eu estuve na Consellería así como unas 15 ou 20 veces cos técnicos municipales tratando de negociar esos ámbitos e foi imposible, e así hicimos informes. Por tanto, non é ningún capricho, pero hai que tomar decisións, e as decisións a veces, pois, sobre todo un plan xeral é a expropiación dos dereitos de todos os veciños, porque cada unha nova lei do solo sempre vai a ser máis restrictiva que a anterior, por tanto estás expropiando. Sai sempre alguén prejudicado, ademais, pero eu me refiro a que si esos solos que nese momento, bueno, pues vostede, ou neste caso os técnicos consideraban que non podían ser urbanizables, si ahora sí van a considerarse ou si están previstos que sean. Bueno, o que se apunta no modelo de plan que se nos presenta é que se redefinen a maioría como suelos urbanos consolidados, e evidentemente ahora habrá que ver que opina a Consellería nesos hábitos. Se respeta o criterio que tuvo hasta o 2007. Eu non digo espero, creo que non sería ético que houvese uns criterios hasta o 2007 e que houvese uns criterios a partir do 2007, porque entonces sí que entraríamos a pensar que si houve unha mala intencionalidade ou unha actuación de algún grupo político que tratou de mediatizar para reventar o plan da estrada, que eso sería moito máis grave. Nos decimos, é posible que se clasifiquen posiblemente. Tamén dicimos aos afectados que sempre cabe a vía do recurso a aprobación definitiva, e é posible que un tribunal pois entenda que certos ámbitos, esos u outros, pois non foron clasificados como de acordo co que corresponde por lei ou dereitos adquiridos, e iso é saludable e iso é respetable. Pero creo que a confrontación para defender uns intereses avasallando, tratando de avasallar os intereses dos demais,
queremos que non debe ser lógica democrática, non? Outra das cousas que tamén está encima da mesa é o tema de plazos. Evidentemente, bueno, Irene Aguiar hoxe tamén precisamente diante da prensa falaba de un proceso que ten que ir rápido, pero hai un plazos evidentes e plazos que ademais, de novo, ao ser todo un proceso novo, hai que levar a unha exposición pública, etcétera, etcétera. En canto se estima vostede, máis menos, lógicamente, o proceso de, se é posible, de chegar a ese pleno ou por menos a exposición pública do plan? Bueno, iso vai depender fundamentalmente da capacidade de traballo, do ritmo de traballo con o grupo de goberno e que irá imprimir o documento. Eu lle podo decir aos cidades, e vou decir a vostede, que eu que en setembro de 2003 me fago cargo do documento, non había nada redactado. E en 3 anos houve que redactar, elaborar todo o documento, facer todas as fases de aprobación inicial, aprobación provisional, e presentouse, en 3 anos presentouse a aprobación definitiva. Bueno, había erros, ben? Pero a pensar que estamos informes para corrixirse. Neste momento o plan de Estado tiña que estar aprobado, porque desde que se constituiu o novo goberno, en 2 anos, corrixindo ese documento, que son correccións, algunhas de alcance, pero que son correccións, a base do documento. E o propio equipo redactor actual recoñeceu na súa comparecencia na primeira comisión de que se estaba aproveitando o 90% do traballo anterior. Non entendemos cal é o ritmo, ou por que este ritmo tan lento, non? Pero evidentemente hai unhas fases que son inamovibles, que son agora fazer estas correccións que se están entrando a facer. Hai un informe medioambiental que tamén hai que fazer e hai que presentar, hai que evaluar, hai que enviar a Consellería pode indicar correccións de novo, exposición pública mínimo 30 días, o mediamente son 45 días, aprobación, resolución de alegacións, presentación de delegacións, ben, eu non quero dar fechas, porque xa do señor alcalde dixo 6 meses e van 6 anos casi. Pois, máis nada, simplemente unha última cousa, agradecendo e ademais o esforzo que fai de estar aquí, porque justamente en uns minutos están en comisión neste caso xa de Facenda, onde tamén se presentaban os orzamentos para o Concello da Estrada, a boa pluma, lógicamente, a esa primeira impresión. Bueno, se falará dentro un pouco de eso, pero sí, bueno, nos podemos anticipar un poquinho o que íbamos a facer na comisión, é dicir, por ética ou por procedimento, o xe normal é que a concelleira, a presidenta explique os orzamentos ao grupo de oposición e ao seu socio de goberno, porque seguramente nos coñece, porque non hai comunicación entre eles, e a partir de aí pois nos preguntaremos aquelas dudas que teñamos sobre certos aspectos, pediremos certa documentación que entendamos que temos que manexar para traballar os presupuestos, e logo esperamos que como ano pasado que se nos den 10 ou 12 días para traballar e presentar emendas. Desde logo Cidega vai a presentar emendas a este orzamento, como fixo o ano pasado, porque a nosa responsabilidade temos detrás de 1.400 votos que confiaron en nós para traballar por Concello da Estrada, e por tanto temos que traballar e presentar aquelas propostas e emendas que entendamos que son boas para estar, e vamos a seguir facendo, ainda as sabendas, pois, por a experiencia dos últimos anos, do último ano, que non van a ser tenidas en contas, non? Pero, vale, espero que, en todo caso, nesta situación de crisis actual que hai, que tanto está perjudicando tamén ao sector da estrada, ao sector empresarial da estrada, pois, podamos buscar un punto de encuentro e aplicar políticas que poidan, digamos, favorecer ou minorar o impacto que esta crisis ten nas cidades. Pois, señor Robledo, máis nada, de verdad, moitísimas gracias por achegarse aos estudios de Estrada Televisión, e queríamos precisamente hoxe falar con Cidadáns de Galicia, con José Manuel Robledo, sobre unha comisión de urbanismo que onte tiña lugar, xa lles contábamos, as cartas están encima da mesa, e a partir de agora mesmo tratase de xogar ben, en definitiva, é importante para estar. Gracias, de verdad, moi boas noites. Gracias.